Esta fin de semana foi para a celebración en torno aos músicos. O venres á última hora da tarde comezaban os actos na comarca na vila de Taboada, en festexou Santa Icía con a actuación da banda municipal. Quedan cun anaco deste concerto do que gozaron os veciños do municipio.